E de musiqueo así de boa mañán. Sí. Está Pilar con ganas de festa, mira, Pues mira aí, sí. pois sí que é. Vamos a empezar ben o día, Menudo recibimento. Bos días, Bos días. Pilar. Vaya marcha que ten Pili pola mañá. Home, claro, non me Jolín. gusta a música cubana. Vai a Sí, sí. marcha, sí, xa. Era así, medio cubana. Parecías un pouco así no Ribadeo indiano, nunha festa de Ribadeo que se fai. Gústame esta música, Que? Gustache? Si, é música cubana. Eu teño moito vínculo con Cuba, porque estuve ali. Vou ter que incluir a música cubana na miña lista de reproducción. Ai, mire ti. Entón, a mí me mola. É música indiana, que non? Así, unha cousa así. Mira, Lito, que ben lle pega. Tranquilo, Lito, reláxate, é sinto ritmo. Home, DJ, se non lle pega a él. Home, es DJ. Tamén. Co que traballas encima DJ. Eu, como son DJ, pois coñezo todo tipo de música. Hai que estar a orden do día. En el barrio La Cachimba se ha formado la corredera. Allá fueron los bomberos. Hai que tomalo con calma. Pili dixo que nos relaxáramos e eu a verdade que xa lle estou pillando o gusto. Adrián colleulle gusto ao ritmo caribeño desde a primeira xornada, mais o traballo segue bastante atrancado en Guitiriz, por moito que se comecen ver as primeiras pinceladas de cor nas paredes. De cor branco, por suposto. Laira estaba facendo recortes na casa, pintando de branco. E, bueno, xa me desilusionei, xa non hai maneira de que poñan aí unha nota de color. Pois xa estás pintando. Hai que darlle, se non nos rematamos, Pilar. Ao final de branco vai todo. Sí, vai de branco, xa falamos diso, non? Si falamos deso, pero estou tan cansada de ver esta casa de branco. 100 anos vendo a casa de branco. Bueno, apareceu por ali Pili, xe vin a cara de desilusión total, porque, claro, a ela non lle gusta o branco. La quería cores e floripondios, pero claro, non pode ser. Cando marchamos e quere pintar de cores, que pinta? Litos ten unha teoría fundamentada acerca da falta de avance na reforma de Lagosteria. Claro, ao pasar tanto tempo con Pili, pois un acostúmase ao seu tipo de vida e ao seu ritmo. A ver, toma de algo, que non parades. Claro, xa estamos tomando algo, Pili. Pili é unha anfitriva de luxo. Cada 2 por 3 mándanos parar. E vos que? Solo traballades, non viaxades, non solo traballades, Non temos tempo a viaxar, esta rosa non nos deixa. Non daba cabío. Non pode ser. Salimos de aquí e saímos para outra, é así todo o ano. Vacacións! É mellor botarse a rico. Pero é que non lle podes facer caso sempre a Rosa, e só a Rosa. Pois tens razón, Pili. Tanto traballar. Pásanos aí un A pouco ver, de embutido. veña. Non traz uns cafés por aí? Home, claro que teño. A tomamos un café tamén. Pois vou polo café. Pica aí, Non, Litos. non quero máis, Vai, estou cheo. Queres café, logo? Inda lles ofrecín un café e ese sí que me aceptaron, pero danme pena porque non paran nada. A ver, ten razón, Litos. Tanto traballar estamos sempre igual, sempre estresados. Mira, Mira, cando veña a Rosa, marchamos. esta Non semana, nos escapamos en bici, aquí. esta semana vamos ir tranquilos. Ten razón. Non podemos estar sempre correndo, que isto é un estrés e ao final do día acabamos máis reventados que igual. Non pode ser bo para a saúde levar este ritmo todo o día. Tras escoitar as sabias experiencias de Pilar, os albaneis decretaron unha folga definida, concretamente ata a próxima visita de Rosa que os poña a andar. Pero a ver, home, parade algo. Que tal? Ben, parade, que vos traigo algo para beber. Pili insistiu tanto en que descansáramos que ao final pues, tivemos que facer a pausa. Venga, rapidiño, aquí traballando home. igual tamén. Ben, Alex e Carlos, eles solo toman auga. Facedme caso, que son maior que vos, e a vida é un suspiro. As súas palabras sirviron de reflexión. A verdade é que non se pode tomar así a vida. Non se pode estar así, sempre traballando sen parar. Veña, parade un pouco. Ala, veña, Collede o veña, refresco veña. e vamos sentar ali. Eu sigo a filosofía de Pili, tomar as cousas con calma e sen agobios. Pero nunca vos parades a tomar algo debaixo dun árbore, a praia, A ver. un viaxeciño por aí. Nós non, os albanéis sí, pero nós non. Sentamos un anaco na furgoneta e a verdade é que o lugar pues, se presta. Foi un momento agradable. Temos que falar con Rosa porque a verdade é que non se pode tomar así ni no traballo, ni a vida. Tes razón, tes razón. O que pasa é que estamos, pues eso, é a vida que estamos acostumados. Están aducidos polo sistema de Rosa. O piquete informativo xa ten do seu lado a albaneis e carpinteiros, pero a decoradora faise de rogar. Estiven aí con Laira, pero non, nada, convencendo a de que parara para tomar un café ou algo, pero non quere parar. Hola, hola. Boa, Rosa, que tal? Ben, vos que? Pois xa ves aquí pintando, pasando calor.
Home, xa hai unha limpeza aquí na fronte. Sí, un pouquiño. Ahora estou pintando aquí a varanda. Esta. Bueno, pintando aquí sí, pero no resto o pendello está sin tocar. Sí. A fronte polo menos estará pintada. Non. Nada? Bueno, os recortes. Só? Aí o espírito de Pilar invadiunos e imos así un pouco zen. Un pouco, eu casi diría un moito, Laira? Bueno, fala ali con eles. Eu xa ves que estou traballando, Polo menos eu estaba pintando cando chegou Rosa, eu librei. Nada, xa os ves, están ali abaixo, vai falar con eles e que che conten. Polo que vexo, están sentados, non? Están, bueno, litos polo menos, os demais non sei. Xa o vexo aí. Ei. Aí, Adrián, tamén está. Hola. Boas. Que res? Adrián, ti tamén. Fai unha Pilar. Hola, Rosa. Hola, boas. Que tal? Ben, vexo-vos aquí a todos á sombra. Sí, Eu xa preto ponte a moito. sombrinha, disfruta daqui da paisaxe. No, vexo-vos moi disfrutóns a todos. O problema é que nós non viñamos aquí a disfrutar, verdad, Laira? Non. Viñamos a traballar. Aí ven Rosa, xa co seu nivel de estrés polas nubes. Pili sempre nos pilla cando estamos parados. É verdade. Pois os paróns ou son moitos ou son moi largos, porque a isto non está pintado, a outra fachada saben cando cheguei que nadiña. E esta que hai nada. Só pensa no traballo, non lles dá tregua ningún aos rapaces. Non está pintado, pero está lavado. O que pasa é que non se ve porque a auga é transparente. Vale, está lavado, pero que día é hoxe? Oxe, onde chegou a maquinaria pola tarde, pois o que queres, non teño máis tempo. Cando chegou Rosa e nos viu aí sentados á sombra, Adrián máis a min, pois era visto que se iba a liar. A ver, parados non tuvemos, Rosa. Tuven arrancando as xadres tamén por aí, tuvemos xa recortando o frente, máis por aquí algo. Pero, bueno, a ver, hai que leválo tamén con máis calma, Rosa. Habrá que traer a máquina e... Pero xa non é cuestión de que me pida a máquina, é que esta obra, o único que tiñades que facer era lavar e pintar. Intentamos explicarlle a Rosa que está todo controlado, pero xa vistes que non está de acordo. Tú, que pasa que estás moi acostumbrada a que nós traballemos como a máquinas. É que ti, Rosa, como non estás na obra, parece que estamos aquí pintando na mona. Bueno, non fai falta Pero o que estamos pintando é a casa, non a mona. Non fai falta. É verdade, Rosa, hai que parar un pouco, que senón a este ritmo non vamos chegar ao futuro. Vamos a ver, que día hoxe, mércores, estamos a máis da metade da obra. A casa prácticamente sin pintar. Que queredes de min? Que traia 2 pintores para que vos descansedes e durmades a siesta? Non era mala. Que manda a máquina é que se deixe de tanta historia. A máquina xa vos dixen o primeiro día que non iba a vir, que prefería que eses esforzos, porque o único que tendes que facer é pintar, que vayan po tema de xardinería para traer unhas flores máis bonitas, unhas plantas, para poñer bonito isto, e para carpintería. Millor é reventarnos a nós aí ca calor que fai, a gastar 4 pesos e traer a máquina. E ora, porque vos non levades o ritmo que tendes que levar, resulta que eu teño que ir falar con carpintería ou quitarlle plantas do pedido de Laira, vale, por traervos unha máquina de pintar. Esa filosofía de vida é descansar, é de 8 horas traballar 2, a casa quedarache sin pintar, e vos, pois habrá que pensar en traer 2 pintores para a próxima. Mira que moitas veces vin cabreada a Rosa, pero desta vez, cuidado. É que querede a máquina, eu chamo, xestiono, pero ides por ela, Vale. É que non se repita. Nin a máquina mandou que temos que ir nós por ela. Para nós ainda é mellor, que así tamén ainda tomamos unha cervexa no camiño. Hola. Alex, que? Hola, Rosa. Que faz? Descansando un pouco. Estar aquí deitado na sombriña deste carballo dentro da furgo é un placer. Bueno, 2 máis descansando. Que pasa, viñamos a Guitiriz a descansar? Pues nada, estamos aquí disfrutando un pouco da sombra esta, que se está bastante a gusto. Home, a gusto non discuto que non esteades a gusto, pero eu creo que non viñamos aquí a estar a gusto, viñamos aquí a facer unha obra que estamos máis da metade e eu non sei, eu non vexo avance, é que non vexo nada, é que vexo unha actitude en vos. Rosa chegou e aínda estábamos conectados cas palabras de Pili. Menos 2 portas que vin na entrada, que nin colocadas están, eu non vexo nada. Están feitas xa todas as celosías que fan falta. Sí, vale, están aí, están feitas, pero porque non están colocadas. Mais ou menos está controlado o traballo, queríamos facer un receso aquí e nada máis, iso. Ela, ainda por riba, parece que non sei que lles pasara cos albanés, pero xa viña un pouco encendida. Eu que teño claro que ben recimos entregar como estea, e non me vou sentir responsable. Noutras obras asumín responsabilidade, pedimos traballos extras, pedimos vir un día maiores, verdad? Nesta, en absoluto, aquí a responsabilidade de vos é de Pilar. Que a casa queda a medio pintar, que as celosías quedan aquí tiradas nunha esquina. Vaime dar
igual. Vale, leva con tranquilidade, Rosiña, No, eu con tranquilidade xa levo, pero dende logo non como a vosa. Veña, vale. por favor, espabilar. Xa mañán, non?